Un punto que semellaba de trámite na orde do día do Pleno de Pontevedra rematou por converterse no de maior tensión de toda a sesión. As tres forzas debatían sobre a aprobación definitiva dos orzamentos do 2025 despois do rexeitamento das alegacións presentadas. Foi a quenda do líder do Partido Popular, Rafa Domínguez, a que prendeu a chispa. ¿Qué se puede esperar del Partido Socialista? Que pasa de llevar al alcalde a los presupuestos a una moción de confianza porque no valen y prácticamente los mismos presupuestos, llevarlos a una aprobación y felicitarse. Ese es el camino del Partido Socialista, que hoy está aquí, mañana está allá y probablemente pasado esté en República Dominicana, que es a donde van todos los corruptos del Partido Socialista. A referencia molestou e moito o Partido Socialista. Xa rematado o debate sobre o orzamento, Iván Puentes pediu a palabra ao alcalde por alusións e exixiu a Domínguez que rectificara. Paréceme gravísimo que se deslice a máis mínima sospeita de corrupción sobre min ou sobre calquera membro deste grupo municipal. Paréceme gravísimo. Entón, pídolle ao señor Domínguez que rectifique o seu comentario, porque nin nós caemos na tentación nunca de, a pesar de todo o lixo e toda a basura que teñen vostedes no seu partido condenado por corrupción, de relacionalos a vostedes coa máis mínima sospeita de corrupción a nivel persoal. Así que pídolle que por favor o aclare. Domínguez recoñeceu que non lle constaba ningún caso de corrupción do PSOE pontevedrés, pero comezou a enumerar as investigacións abertas a membros do partido a nivel estatal. Ante esta situación, o alcalde decidiu pechar o debate. O que non gustou desta volta o líder do PP. No me consta ningún caso de corrupción en el grupo municipal del PSOE de Pontevedra, si quiere usted. ¿Pero a quién me refiero? Pues mire, me refiero al señor Ábalos, por ejemplo, que es un socialista. ¿A quién me refiero? Me refiero a Coldo, que era compañero suyo. A discusión estendeuse pola sala ata que finalmente foi Martín Martínez, edil do Partido Popular, quen increpou a Domínguez para poñer fin á escena. Como estaba previsto, o orzamento municipal para este 2025 foi aprobado cos votos a favor do BNG e do PSOE. As contas ascenden inicialmente aos 98,6 millóns de euros e inclúen actuacións como o Parque da Parda ou a renaturalización do río Gafos.